José Lara Gruñeiro, máis eu, Elena Alfonso, estamos encantados de estar de novo aquí na Fundación da man do Ateneo de Santiago e, ademais, para presentar o libro dunha gran amiga, unha gran poeta, unha muller loitadora maravillosa que é María Luisa Bá. Entón, pois, imos comenzar con o que sabemos facernos, música, e con unha cantiga medieval do século XIII, de Xoán Servando, que titula Se triste ando querida, e agora que estamos cerca do 25N, pois é unha muller que a maltrata a familia, pero lá din que vai tirar para diante con su amor. Unha muller rebelde. Unha serea fónica tamén. Imos alá con Triste ando querida.
boas tardes, benvidos e benvidas a esta presentación. Para o Ateneo de Santiago é unha satisfacción poder presentar esta obra Sereas afónicas de Luisa Abad. Luisa ten moita relación con nós, co Ateneo de Santiago, porque é a presidenta do Ateneo de Vigo. Por lo tanto, forma parte da Federación de Ateneos de Galicia. Pero que ademais nos coñecemos a súa poesía recitada xustamente no recital que se organizou en Rianxo con motivo da homenaxe que a Federación de Ateneos lle fixemos a Castelao. Por lo tanto, xa estamos aí seguindo a súa poesía dende ese momento. Bueno, Luisa é unha pedagoga e feminista. Este é o seu terceiro libro, o máis recente, vai pola segunda edición, que isto non o podemos decir así de calquer libro, non? Vai pola segunda edición en menos de 6 meses, así que unha verdadeira maravilla. A cuberta do libro é de Francesca da Silva, e a min pasoume, é ela, por favor, de verdad, mira, teño que decir que cada vez que enviaba a tarxeta, a xente preguntábame quen fixera a cuberta, porque lle parecía preciosa. Así que, os nosos parabéns, antes de nada. Pois, ademais diso, o libro conta con un prólogo de Antía Otero e un epílogo de Xina Vega, dúas mulleres fundamentais no mundo da poesía e no mundo da escrita en Galicia, dúas mulleres a ter moi en conta. Bueno, acabamos de escoitar a Baraúnda, que envolve o acto coa xenerosidade acostumada. Eles son Elena de Carlos e José Lara, son de Madrid, pero están aquí con nós en Galicia e están con nós con todas as consecuencias. Levan 10 anos e nestes 10 anos de residencia en Galicia adoptaron a nosa lingua, a nosa literatura, xa a tiñan adoptada, porque dentro do primeiro disco, cando descubriron as nosas cantigas, xa empezaron a cantalas. Cando descubriron as cantigas e os nosos poetas. Dende o principio de século están renovando o folk e dende 2010, como decía, están aquí entre nós. Eles envolven no seu acto, por decirlo así, comezaron agora con unha cantiga e van rematar despois ao final con unha poesía musicada de Luisa, deste libro, xa que é un verdadeiro luxo. Eu creo que estamos, as presentacións de libros para min son sempre unha cousa moi interesante, porque son un encontro, non? Son un encontro de xente a que lle gustan os libros, a que lle gusta ler, e un encontro alrededor de algo tan interesante como pode ser a poesía, e que ademais, neste caso, envolvenola, non? Porque Luisa traenos música, pero tamén nos trae xente que nos vai ler eses poemas. Por lo tanto, creo que é un momento moi especial que lle agradecemos. Agora, me parece que vai recitar justamente un poema Jorge. Pode ser? Sí, mellor ali. Gracias. Outro. Non teño moita experiencia cos micros, entón desculpade se me alonxo un pouco en algún momento. Para min é unha maravilla estar xa acompañando a Luisa aquí, non só porque é unha persona fantástica, sino porque tamén é unha compañeira brillante, sempre todo o que di, e é maravilloso que quede no libro, e para facer o libro. Non se escoita, para chegar unha máis. No, se non funciona. Agora sí. Entón, eu escollín, cando me dixo que se acompañaba aquí, que escollera un poema, e eu escollín o poema que abre a cuarta parte do libro, que xa falaron despois elas, pero que se titula Recoñezas en outras voces, e que justamente abre con un verso de Antía Otero. E o poema de Luisa di así: dende hai polo menos 1000 anos, na súa etnia adoitan vivir da palabra, inventan futuros felices, calan pasados incómodos, bálsamo ou vinagre, hemorraxia de credulidade, perdeuse no aire, temín que latricase sobre desamor e outras desgrazas, contra iso non tiña antídoto. Rexeitei a folliña de Romeu que me quixo ofrecer desventurada, quedaron sen descifrar as liñas da miña man.
pecheina con forza, como se me fose pegar alguna cousa. O poder da palabra desacóugame. Pola contra, incoherente, adoito bambear os horóscopos e esquecerme deles cando remato de lelos. Moitas gracias. Bueno, pois a continuación vai falar Javier Romero, que é o director da editorial Elvira, tal como aparece aquí, unha editorial independente que está instalada en Vigo, non? Que Vigo é así como a nosa capital editora. E ademais é o presidente da Asociación Cultural Carlos Oroza, o de Ébame, Carlos Oroza, que, bueno, que tamén eu creo que é unha boa referencia, non? Para que nos vayas contando ti o que queiras. Boas tardes, moitas grazas. O primeiro, agradecer estar aquí na Fundación, na man do Ateneo. É un placer ver sempre nunha presentación dun libro. Eu, como sei que Luisa non se vai a falar comigo, máis que falar do libro, que vamos a falar ao longo desta charla, si quería falar do que supón, o do que para nós o que acaban de comentar, é dicir, Editorial Elvira, que nace fai agora uns 14 anos, máis ou menos, e nace da man do poeta Carlos Oroza, o poeta galego de Viveiro, que probablemente, como comentábamos fai un momento, é o poeta oral máis importante do século XX en castelán. Eu tuve o placer de conocer a Carlos Oroza nos últimos 10 anos da súa vida, e Carlos Oroza deixou, incluso en xente que hoxe está aquí comigo, deixou unha marca importante, tan importante, que o feito de que Editorial Elvira, que hoxe ten incluso diferentes selos editoriales, ten Lusco Fusco, ten Fosfatina, que se adica ao cómic, pero realmente que nos meteu o usamillo de montar unha editorial, e o primeiro libro que edita Editorial Elvira é a obra de poesía de Carlos Oroza, que na maior parte estaba na súa cabeza. Carlos era un poeta oral e, polo tanto, eso de escribir e deixar as cosas escritas non lle gustaba moito. Eso nos inspirou para montar unha editorial en Vigo con moito sacrificio, para ir facendo edicións e, claro, marcou en nos unha huella imprescindible da poesía. É unha editorial que probablemente en este momento en Galicia debe ser das que máis poesía publica, pero ademais hai certas particularidades que quero contar. Temos obras de autores moi conocidos. Recentemente, estes días, presentábamos un poemario de Manuel Lueiro, que é unha reedición, a terceira vez que se edita, Paisaxes, pero tamén estamos moi cerca da xente que nos rodea, porque, para mí, a cultura é iso, estar cerquiña da rúa, cerquiña da xente que merece editar, e non é fácil editar neste momento. Entón, todo isto é unha filosofía que foron pasando os anos, nace esa asociación fai 3 anos, que se chama Eva Moroza, que está no Casco Vello Alto, na Praza do Abanico, nun lugar que ademais é bastante conocido en Vigo, porque se dá casualidade, esa parte do barrio alto de Vigo era o barrio de prostitución antiguamente, non? Hai ali unha casiña que se conoce pola Casa da Collona, que é o lugar onde está instalado agora a Asociación Carlos Oroza. Esa asociación, aparte de estar moi cerca da poesía, leva convocados 2 certámenes internacionales de poesía, que así, a grandes rasgos, podo contaros que o certamen é en galego e en castelán. Recibimos o primeiro ano en torno a 1000 traballos, 1000 poemarios. Este segundo volvemos a repetir aproximadamente con 1100 traballos de poesía. Eso, aparte de que hai moita participación de Galicia e de todo o Estado español, hai como uns 400 e pico de traballos que veñen fundamentalmente de países de Latinoamérica. Eso quere decir que chegamos moi lonxe con ese certamen. Eso quere decir que a poesía está viva. Eu digo sempre que neste momento vivimos en Galicia un momento moi dulce en canto a poesía, porque veredes canta xente aí premiada galega, o ben que escriben hai unha xeneración de poetas, sobre todo mulleres, excepcionales, que eu non teño a menor dúbida de que van a pasar a historia da literatura. E todo eso pasa un pouco desapercibido, porque a poesía sempre está un pouco como
máis apartada, non? O poemario que temos hoxe aquí é un poemario que, aparte de reivindicar a muller, ten unha calidade como poesía que, bueno, vos podedes valorar en cantos metades no traballo, non? Con todo isto, quería deciros que o proxecto editorial que eu represento, Editorial Elvira, que leva consigo todo o que vos acabo de contar, incluso esa asociación que ten prácticamente un par de actividades culturais todas as semanas, que é moitísimo para estes tempos, pois significa moito, porque significa moito de cara a lembrar a un poeta tan importante como foi Carlos Oroza, a unha persona tan especial como foi Carlos Oroza, e para resistir no que eu entendo que é un momento delicadísimo socialmente, non? Creo que vivimos un momento moi duro, eso de que a poesía sempre nos quedará a poesía, bueno, realmente o penso, non solo escribilo, decirlo de vez en cuando. Creo que a poesía nos salva moitas veces, creo que neste momento incluso é un arma de defensa, e digo de defensa porque ahora mismo creo que a cultura está atacada por todos os lados, polas situacións que estamos a vivir e polas aberracións que temos que escoitar todos os días. Por eso, todo este proxecto ten un sentido. Para nós é duro porque traballamos moitísimo para estar aquí hoxe cun libro e para sacar adiante todas esas actividades que nos gustan, pero tamén non é menos certo que cada vez somos máis, que temos xente tan cercana e tan boa, tan generosa como son Maragunda, José e Elena, que veñen aquí, poñense a tocar, disfrutamos da cultura xuntos. Bueno, que parabéns a todos e moitas grazas por estar aquí. Bueno, este é un momento en que nos vai recitar outro poema, Lucía. Chegas. Sí. Vale, vou baixar un pouquinho. Bueno, grazas, Luisa, por convidarme a ler a tua obra. É unha alegría inmensa e unha honra acompañarte hoxe. Luisa e Maíseu coñecémonos nesta colmea maravillosa que son os obradoiros de escrita que organiza a Piario. É unha compañera moi querida, como dicía Jorge, sempre ten un comentario atinado para mellorar os nosos textos, moi xenerosa. E foi un placer escoitala e ver o produto final. No meu caso, vou ler un poema da sección titulada Con voz propia, que di así. Son barca no abrigo da ría, amarrada a poutada de pedra, deslucida por redes vellas e argazos, fendas apegadas en precario. Hai tempo que non pesco en augas profundas, colecciono migallas de mar, remedios para o corazón magoado. A marea que sobe e baixa acariñame as vetas concéntricas da madeira, un nimbo nos días de ardor, un seo flotante de ocre beleza. Miro cara a cara ao medo, preparada para o varadoiro. Bueno, imos chegando ao momento máxico no que van dialogar Antía e máis Luisa. Entón eu vou presentar un chisquiño a Antía Otero. Antía é unha poeta moi recoñecida, con libros como Son da sordeira, Retrovisor, O cuarto das abellas ou Barroco. Unha muller que, ademais, como ela ven de historia da arte, pois fai unhas videocreacións maravillosas cando presenta os seus poemarios, xa que vale a pena seguila. Aparte deso, é autora dun álbum infantil, O branco non pinta, que está demostrado que é así, que non pinta, non? Pois ben, a Antía Otero seguímola dende hai moitísimos anos, porque dende que gañou o premio no certame Francisco Añón de poesía, sendo unha nena, casi, non? Porque ese é un certame de poesía donde participan dende rapaces de primaria ata voces totalmente lanzadas xa, recoñecidas e todo o demais. Bueno, pois decía que ali ganou con un poemario que se chamaba De porta un horizonte en 2003. A súa obra non pasa desapercibida e ten conseguido o premio da segunda gala do libro galego no 2017, a mellor obra poética, por O cuarto das abellas, e no 2023, por Barroco, recibiu o premio nas categorías de mellor libro de poesía e mellor libro editado. Por lo tanto, estamos ante unha voz moi
moito prestixio, non, neste momento. Ademais disso, eu sempre lembro a Antía cando entro na Biblioteca Ángel Casal, sí? Cando chegades ao primeiro andar e entrades na zona da rapazada, na zona de literatura infantil e juvenil, atopades o poema que ela escribiu justamente cando a esa biblioteca se lle puxo o nome de Ángel Casal. E di así: é a posición en medida espiral da costureira que nos dá nome. A agulla de María Miramontes abriunos unha ventá de teas douradas e soños no prelo. Escura, na foto, perpuntou anduriñas que non exiliaron. Ficaron na terra, cortando fíos co peteiro. Brocados azuis e brancos, cantos de liberdade na fronte. Ese é o poema que ela lle dedica a María Miramontes, a muller de Ángel Casal, que justamente se di que foi ela cosendo, non? Quen conseguiu que saíran os libros da editorial Nós, que estaba justamente aquí ao lado. Pois ben, ademais Antía, ademais de poeta, é codirectora da editorial de poesía Apiario, con Dores Tembrás, unha editorial que tamén ten conseguido múltiples premios e que xa vedes que, entre outras cousas, organiza obradoiros de poesía, obradoiros de creación literaria. Así que deixo vos aí para que vos lancedes a falar. Veña. Luisa, está encendido? Sí, escoitas? Sí. Vale. Eu supoño que ti tes moitas ganas de dicir algunha cousa. E como eu teño así un feixiño de preguntas para ti, casi prefiro que fales, que faga os agradecementos, que digas o que teñas que dicir, sí. E logo despois, se queres, conversamos unha aquí. Moi ben. Bueno, pues evidentemente teño que dar agradecementos, non? En primeiro lugar, lóxicamente, a xente que nos presta esta casa, que son os compañeiros do Ateneo, en este caso Ateneo de Santiago, que son colegas, como xa explicaron. Pero tamén teño que dar gracias moitísimo ao grupo de Barahunda, a Elena e a José, porque xa esta segunda vez que me acompañan, pero aparte fixeron a gran maravilla de musicar un dos poemas que ao final escoitaredes. E iso é unha maravilla. Tamén ao editor que me acompaña, por suposto, e os meus compañeiros de Apiario, que bueno, moi generosamente cando dixe si para facer isto máis ameno podían axudarme a ler un poema, pois dixeron enseguida que sí, e estou moi agradecida. E a todos vos por vir, porque hoxe fai un día frío, que seguro hai outras cousas que facer, e entón que esteades aquí para mí é bueno, moi importante, e moitas gracias, moi agradecida. Están dados os agradecimentos. Bueno, para min é un placer conversar con Luisa por varias razóns, non? Eu creo que Luisa e eu coñecémonos dende hai xa un feixe de anos, e eu non podo, nin quero, esconder realmente a admiración que eu teño por ela, non? Porque a sensación que me dá sempre, estando con Luisa, aquí Jorge e Lucía falaban, non, da xenerosidade. Eu creo que esa palabra, a palabra xenerosidade, é algo que se coloca no centro cando Luisa Abad está, cando está presente. Pero tamén a corresponsabilidade, non? No sentido de que eu creo que Luisa é unha persoa tremendamente consciente de que ela realizou un camiño, de que foi trazando un camiño, moitas veces sen demasiados referentes, e volve a poñer esa cuestión da xenerosidade e da sororidade no centro para moitas veces poñérnoslo quizáis un pouco máis sinxelo as que vimos detrás. Eu sempre teño a sensación de que con Luisa teño unha compañeira, non? Alguén que está disposta a poñer os brazos para que ti poidas chegar, non? A onde sexa. E con esa generosidade, con ese saber estar que ten, pois eu levo acompañándome dela moitas tardes, neste lugar, non? Nesta colmea, nesta vellariza que son os obradoiros de Apiario, non? E nos que aprendemos
pois moitísimo xuntas. Eu creo que este é o terceiro poemario no que, bueno, do que vou sendo testemunha, de alguma maneira, non? Lembro un poemario en concreto que a min marcoume moito asistir ao proceso creativo, que foi o poemario anterior ás sereas afónicas, que foi o Limaduras de Prata, no que Luís unha vez máis dun xito tremendamente, eu creo que xeneroso, honesto, percorreu poéticamente, non, unha experiencia persoal que tiña que ver cunha doenza e que ademais tamén o puxo ao servizo de calquera persoa que nese momento ou que posteriormente puides estar nunha situación similar, e creo que volve facelo nas series afónicas dende outro lugar, con outros rexistros, con outros referentes, non? Pero unha vez máis volve a estar. Hai algo que acontece neste libro e que seguramente descubrirán cando se acheguen a él, que é que realmente o libro marca ou construe un trazado narrativo. Eu creo que as lectoras entramos nese libro dun xeito e saímos del do outro. Porque Luisa ocúpase moito de construir precisamente ese trazado narrativo que vai dende unha idade temperá, parte da infancia, parte dese lugar de construcción que é a casa, parte da familia, parte tamén desa imaxe ao redor da que nos imos construindo e que moitas veces non é unha imaxe desexada, senón que é unha imaxe moitas veces máis dirixida que desexada. E como finalmente o desexo vais articulando, non? E imos entrando nunha idade máis adulta, en descubrimentos, na aparición do asombro, na aparición do desexo, na aparición do prazer, nas viaxes, nas amigas, na maternidade, e tamén no diálogo cas outras, porque creo que este é un libro que diáloga con moitísimas outras voces as que Luís Abad dá voz nestes textos, a pesar de que ela se apoia neste elemento simbólico das sereas, non? Das sereas afónicas, das sereas que non teñen voz. Gustaríame que nos contaras, Luisa, precisamente quenes son estas sereas afónicas ou por que, de alguna maneira, ti colocas ese adxetivo ao lado, non? Esas afónicas. Bueno, en primeiro lugar, decirvos que eu non sería escritora se non estuvera con Antía, se non estuvera coñecido Antía, porque se ben fixemos agradecimentos en general, eu creo que ahora teño que facer un moi particular e decir que eu levo 12 anos, 13, nos obradoiros de Antía Otero, de escritura. E sin este aprendizaxe sería incapaz de ter escrito nada. Entonces, primeiro, o meu agradecimento a cara a miña profe, que está aquí a meu lado. Despois, xa se contesta a pregunta. Bueno, eu rondoume enseguida, cando pensei en mulleres, me rondaba o mito das sereas, non? Das sereas, porque por unha parte encarnaban os personaxes eses ideales, guapísimas, con eses melenas enormes e guapísimas, que de alguma maneira cos seus cantos atraían, non? Na Odisea aos mariñeiros, pero que tamén eran as que producían a perdición, o sea, serían un pouco as mulleres fatales que vemos tamén nas películas, moitas veces nas películas das series negras, películas negras, non? Que hai esas mulleres que son guapísimas, pero despois son as que levan ao heroe a perdición. E entón me encantaba o mito das sereas. Por outra parte está as sereas do conto de Andersen, aquela serea tan entrañable que enamora, pero que para poder convertirse en humana perde a voz. E entón, por eso ligaba as sereas tamén coa voz e pensaba que todas as mulleres no fondo nos debatimos entre o modelo que de alguma maneira nos queren inculcar de ser esas mulleres tan guapas e tan sempre
dispostas a todo, pero por outras partes nos quitan a voz cando queremos ser humanas. Entonces, por eso me parecía que Afónicas que lle iban moi ben ás mulleres da miña xeneración, as que crecemos, medramos moitas veces en referentes, porque tiñamos que... Bueno, non había camiños trillados, desgraciadamente somos produto dunha dictadura en que o que se ganara na República perdeuse todo con respecto ás mulleres, non? E éramos outra vez, o modelo era a muller sumisa, a muller calada, a muller que non estudiaba, a muller que non salía da casa, non? A muller religiosa, por outra parte. E nos medramos moitos modelos e moitas mulleres sin poder, bueno, queríamos conquistar, estudiar, queríamos facer cousas, pero non, ao mesmo tempo, en España, me refiro, non tiñamos referentes, non había moitos referentes. Por eso me parecía que éramos un pouco sereas, pero un pouco coa voz distorsionada, coa voz un pouco rota. No poemario hai un momento no que se fai como unha especie de comparación. Eu creo que é un libro que se coloca nas tensións moitas veces e nos antónimos, non falaremos diso, pero colócase moitas veces as sereas humanas ao lado das sereas mecánicas, non? Esas sereas mecánicas que moitas veces escoitamos nas cidades. Como se construe esa tensión entre as sereas humanas, que son esas sereas moitas veces imperfectas e perfectamente imperfectas, e esas sereas mecánicas que en cambio sí teñen voz. Claro, porque a mí me parecía paradoxa, non? Despois o poema igual foi un pouco fallido, o poema das sereas que falaba con este paralelismo, porque así como en castelán dice igual sirenas e sirenas, en galego non. En galego, por unha parte, as humanas seríamos as sereas e as sirenas son as metálicas, non? Entón, un pouco aí houve así como un salto de poema que foi un pouco raro, pero bueno, xa estaba feito e deixei non ir aí. Pero eu creo que o que pensas é iso, que as que teñen voz realmente son as mecánicas, pero que as humanas non sei, vimos dunhas mulleres que ainda agora, non? Con todo o que temos avanzado, que moitísimo na conquista de dereitos as mulleres, seguimos sin escoitar moitas veces as voces das mulleres, non sei. Entonces, bueno, as sereas, as humanas, ainda estamos moi perjudicadas, ainda. O libro colócase nunha transformación, hai unha transformación vivencial, hai unha transformación de vida, pero tamén hai unha transformación física, está atravesada, non? Todo o poemario. Partimos de outro elemento simbólico, tamén creo que un poemario que se vai apoiando en determinados símbolos, que son esas trenzas da infancia, esa melena que é valorada pola familia, que é valorada polo pai. Aparecen outro tipo de peiteados, moitas veces vinculados coa nai, os bigudís dos anos 50, non? A reproducción das actrices de Hollywood. E imos chegando a un momento no que eses peiteados deixan de ser unha carga e convírtense nalgo asimilado e nalgo vivenciado dende outro lugar, non? Aparecen as canas, convivimos con elas, cortamos o pelo, buscamos a comodidade. Eras consciente de que hai realmente todo un entramado co cabelo? Non, Antía, non era consciente. Estou sendo consciente agora, fíjate, casi. É certo, no poemario empezo con unhas trenzas que eu odiaba, pois porque... Bueno, había todos os días que peitealas, era moito tempo, non había suavizantes como agora, e entón o pelo se enredaba moito, e miña nai tiraba, e a mí me doía, e entón estaba aburridísima daquelas trenzas. E porque tamén me infantilizaron, o sea, eu as levei durante moitísimo tempo. Está por aí meu irmán Manolo, creo que me recordará sempre con trenzas, cando era pequena, e tardei moito, igual hasta os 13 anos, andei con trenzas, eu xa non quería aquilo, que realmente era un símbolo de ser nena e eu xa era outra cousa, non era unha nena, non sei o que era, pero non era. E fíjate, despois sí que é certo que despois engancho co peiteado de adulta, das canas e, bueno,
Sí, é un elemento que é moi importante para as mulleres. Decirvos que meu pai levou a foto de eu adolescente con unha melena hasta a cintura toda a vida na carteira. O sea que algunha simboloxía había tamén en esa melena, non? Que eu tamén me rebelaba contra ela, porque era de alguma maneira o que nos querían facer ser e eu non quería ser eso. Non sabía moi ben o que quería ser, pero non quería ser eso. Hai outro dos elementos que para min articulan o poemario, que é a figura da nai. Hai unha nai que aparece na primeira parte, que é unha nai, bueno, que coida, que guía, que acompaña, que está presente. Pero chega un momento no que a voz poética, bueno, quizás nunca deixamos de ser fillas, eu creo, pero sí que de alguma maneira aparta un pouco esa relación directa coa nai e incluso a encara, non? Eu creo que sempre hai un momento de reafirmación na vida na que nos encaramos cos pais, nas que non queremos ser o modelo, non? Que de alguma maneira os nosos pais bueno, representaron, pero hai un momento moi gráfico no poemario, no que sería algo así como que neguei ese modelo, cuspín para arriba e o cuspe veume de volta, non? Como foi transitar esa liña de escritura? Claro, porque ti sempre, cando eres sobre todo adolescente, te rebelas contra a persona que che impón os límites, non? Que en este caso era meu pai, pero tamén miña nai por delegación, non? Inda que miña nai é unha persona moi amorosa e que, bueno, que eu quixen moitísimo toda a vida e me levei sempre moi ben con ela, o sea que non. Pero naquel momento eu, de alguma maneira, pues encaraba, non? E isto, despois, cuspín para arriba e realmente me caeu na cara, porque claro, eu tamén fui nai e tamén chegou un momento en que os meus fillos tamén me encararon a min, non? E entonces por eso ese poema acaba dicindo que nos redime un pouco son os netos, non? E agora xa teño un neto e ao mellor son os netos os que nos redimen, pero que os fillos fan exactamente con nós o mismo que nos fixemos coas nosas nais, rebelarnos, non? Contra ese control. E, bueno, aí está no poema. A maternidade neste libro eu creo que se coloca moi a par dos discursos sobre a maternidade que se están a desenvolver hoxe en día na literatura. Basta, bueno, pues levantar un pouco os ollos e ver o que se está a escribir en relación á maternidade para ver que as autoras contemporáneas neste momento tratan de escribir sobre maternidades que non están romantizadas, senón de tratar de alguma maneira as problemáticas, non? das maternidades. Hai algúns poemas que para min lembro cando os lín por primeira vez, lembro cando logo, bueno, estivemos co traballo, non? De construcción do libro, que quedaron como moi pegados en min, que foi realmente a sensación de ver cando a voz poética falaba dese momento no que volves ao hospital con un recén nacido e todo está por descubrir, todo está por saber e non hai demasiado acompañamento, non? E quizáis sintes que debes cumprir un rol ou que debes dar unha determinada imaxe do que se espera de ti como nai, pero que tampouco non sabes se vas poder realmente cumprir con iso que é o agardado, non? Como lectora, eu sei que tienes unha grandísima lectora de poesía, sintes isto, sintes que o teu libro dialoga tamén con outros discursos de autoras pois máis novas, pero que tamén están atravesando esa liña. Cando ti fuches nai por primeira vez, atopabas literatura, tiñas algún tipo de referente que falase desta cuestión? Gustaríame un pouco que pudésemos como buscar un fío, non? Entre esos dous momentos temporais a través da articulación literaria ao redor deste tema. Non había. Si eu sabía, que seguro que o sabría, porque sempre está todo descoberto, digo que non había referentes, porque a maternidade estaba como moi romantizada, non? Ser nai é tan maravilloso e as depresións por posparto existían, pero estaban moi agochadas tamén, non? E eu creo que a min o que
bueno, eu tuve sempre decimos todos que para educar a unha criatura fai falta unha tribu, non? E moitas veces cando nos nacimos tive a sorte de vivir cos meus avós, entón sempre había xente que era máis adulta e que podía botar unha man, non? Pero eu cando fun nai vivía en Barcelona e vivía solo con miña parella, o sea, non había esa acochamento por parte dos familiares que poideran facer. E entón, aí sí que descubres, cando chegas co teu bebé, chegas a casa, todo saliu moi ben, mellor que ben, porque non pasou nada grave, pero que vas a facer ti a continuación? Si isto é para sempre. O sea, xa é unha persona con un vínculo que tes que tirar para diante. Entonces, aí hai momentos moi difíciles. Creo que agora as autoras novas, estou pensando, por exemplo, en Mar Puig e bueno, Xina Vega, que ten un libro precioso tamén sobre a maternidade, pois isto está moitísimo máis estudiado, pero en aquel momento non estaba estudiado, e ti notabas que sentías ese baleiro, que a ti che contaran que eso era maravilloso, que xa eras nai, que maravilla, pero despois viña o día a día do que había que ir facendo cada día para tirar adiante deses fillos, en este caso da filla, que tamén a teño por aí. Bueno, como vos contaba ao comezo, o libro vai trazando, non? Casi poderíamos... Creo que Luisa fai un exercicio moi bonito, porque é como que construe un banquiño para nós como lectoras, non? Para que sentemos aí e que podamos asistir casi como espectadoras privilexiadas a todas esas escenas, todos esos momentos que ela vai trazando e que ao final crean, non? Esta constelación de vida. E o libro ten 5 partes, estivemos falando agora quizás as 3 primeiras. A cuarta parte é unha parte que eu entendo que é moi importante. Jorge Durán leu un poema que estaba tirado desa cuarta parte, que é realmente unha parte na que Luisa Abad dialoga con moitas outras voces, con outras mulleres que non directamente son presenzas familiares, non é a nai, non é a filla, non son as amigas, aínda que sí que son amigas, porque son amigas que vamos adquirindo ao longo da vida a través moitas veces das lecturas e da formación, non? Como foi esa adquisición? Porque de alguna maneira para min este é un libro que marca un retrato xeracional, ti dicíalo, non? Tis unha muller que naciches no 51, que fuches nena no franquismo, e que fuches adolescente ou que rompiches para esa primeira idade adulta. Tamén no franquismo. Claro, tamén no franquismo, pero que asistiches, non? Que asistiches finalmente despois a un tránsito, a un cambio, non? E o libro tamén responde a esas modificacións, a esos cambios, non? Non é o mesmo a voz, como se sitúa a voz nas primeiras partes, a como se sitúa despois. Hai unha evolución tamén, non? Que é persoal e unha evolución tamén política no libro. Como foi traer para o libro esas outras voces? Penso en Virginia Woolf, non? Por exemplo. Margaret Mead. En Margaret Mead, que ese poema tan bonito, ese diálogo tan fascinante. As xitanas, non? Que era un pouco que retrataba Jorge, as rapazas que morrían en Ciudad Juárez, as mulleres que tiñan outras voces e que nos diron moitos elementos para cambiar o mundo. En este caso, o diálogo con Margaret Mead. Margaret Mead foi unha antropóloga americana, moi baixiña de estatura, unha persona pequenechísima, pero moi grande, porque foi a que de alguna maneira investigou coas diferentes tribus coas que foi vivindo, sobre todo en África e sobre todo en Australia. Investigou que eso que nos decían, que nos contaban a nos, de que era a bioloxía a que nos marcaba e que os homens eran así por la bioloxía
e as mulleres éramos así pola bioloxía, pois ela descubriu que non, que había tribus en que os roles estaban totalmente cambiados e entonces que non había nada biolóxico para manter as mulleres desa maneira pues caladas na casa e sin facer traballo fora dela, non? Entonces, bueno, foi a que nos deu, eu poño un pouco que nos deu como punto donde apoiar a palanca para, de alguma maneira, mover o patriarcado, non? E cambiar. Entonces, bueno, para min esas mulleres eran mulleres moi importantes, tamén tiñan que estar no libro, porque eran esas outras voces que nos facían medrar como mulleres e tamén reivindicar dereitos, non? Os feminicidios ou as mulleres saharauis. Eu tuve a sorte de estar nos campamentos de Tinduf con as persoas saharauis e ali tamén aprendes moitísimo da vida, non? Cando non hai nada de nada, tamén podes vivir e tamén podes ser medianamente feliz e estar contenta, non? E bueno, todas esas mulleres tamén influeron na miña vida e de alguna maneira eu son como son gracias a elas tamén. Cara ao final, e quizáis é unha das, pues, igual das últimas cousiñas que comentamos, cara ao final o libro colócase nunha idade madura. E a min como lectora resulta tremendamente atractivo iso, porque igual que falábamos de que aínda hoxe en día empezamos a atravesar determinados temas como son as maternidades, non? Na literatura non hai tantos libros escritos por mulleres que se coloquen nese momento da madurez, non? Falanos desa última parte do libro. Lucía Pereira leu o seu poema que está tirado tamén desa última parte, dese ritmo, non? Porque incluso no poemario, a nivel de ritmo, a nivel de estructura, hai partes que son frenéticas e que van rápido e a sensación é como que na última parte se botara o freo de man e todo entrase como noutro tempo. Claro, porque xa é o presente, xa é ao momento en que estamos agora. E eu pretendía asumir que son unha muller bella ou de edad. Bueno, hai xente que a palabra bella lle repele moito. A mí me parece que hai que asumila. E bueno, e como tal, pues xa tes tamén outras necesidades e a voz poética eu creo que calma, non? Calma e espera un pouco, pensa un pouco o que pode vir. Aí hai poemas de, bueno, o da Barca no Varadero un pouco triste, pero bueno. Pero eu normalmente son máis optimista e casi todos os poemas os acabo con que hai unha forza que nos empurra e que nos tira e que hasta o último día hai vida para vivir e vida para vivirla. Decía, junto a ti decía el poema, la canción, pero non sería o caso, non? Contigo misma ben, de sentirte ben. E como me sento agora e bueno, reivindico a voz desde unha persoa pois que xa viviu todo o que viviu detrás, pero que bueno, que sigue vivindo e que se levanta cada día con ilusión e con ganas de facer cousas. E creo que ten tamén que estar no poemario, ten que estar todo eso recollido, non? As mulleres, as amigas, as redes que tecemos, todo como continuamos vivindo e como podemos facer a vida un lugar agradable tamén. Fomos falando de algúns dos fíos do libro, de algúns dos fíos discursivos e temáticos que atravesan o libro, pero tamén me gustaría sinalar, non? Ou anotar o seu editor Javier dicíao de que era un libro con unha calidade poética altísima. Eu fun asistindo á evolución na escrita de Luisa. É normal, calquer persoa que se dedica a escribir sabemos, non, que implica afrontar un novo proxecto de cada vez, os avances, as cousas que deixas atrás, as cousas que aparecen. E para min hai algo que fai diferente a escritura de Luisa e que ten moito que ver con isto que ela notaba agora ao final, non? E é realmente esa idea de que a voz poética sempre vai pegada
a curiosidade e sempre vai pegada ao asombro, a capacidade de asombrarnos, ter a capacidade de asombrarnos ata o último momento, non? Asistir aos poemas de Luisa é como que vai recollendo frangullas, frangullas que marcan un camiño, frangullas que deixan un legado, non? Frangullas que apelan a esa generosidade inicial a que eu nomeaba. Eu sei que hai unha imaxe que a Luisa lle gusta, creo que aparece recurrentemente na túa obra, nos diferentes libros, que é o ámbar, o que queda cristalizado, non? No ámbar. Tamén aquí aparece, cara ao final, soa a voz da curiosidade, fermentación atrapada no ámbar, non? Iso que queda atrapado, que fermenta, que medra. Eu non podo máis que dicirvos que vos acheguedes a este libro a peito descuberto, que vos deixedes arrastrar por el, porque hai todo un mecanismo literario preparado para que vos atopedes ese banquiño do que vos falaba e que sentedes aí e que sexades lectores e lectoras privilexiados por asistir a todo o que Luisa nos conta con tantísima verdade e con tantísima honestidade. Foi un placer falar con vos. Moitísimas gracias. Ben, agora recita un poema de Silvana. Escoito moi pouquiño. Moi pouquiño, agora? Achégate máis. Hola, hola. Hola, hola. David, Pode ser que este apagado. a ver si... Ten aí unha pestaña. Agora. Sí, agora é máis. Que non nos suban máis. Por favor. Bueno, eu son familia de Luisa. Coñecémonos desde hai 16 anos, se non me equivoco. Para mí é moi bonito entrar nesta familia porque eles contan moitas historias. Cada que nos reunimos, eles sempre contan vivencias da súa niñez, da súa vida. Un sitio moi bonito que a mí me hubiese gustado moito coñecer é unha trastenda na que pasaron a súa infancia, os primeiros anos, non? Sí, sí. Ela dedicou un poema tamén a esta trastenda, entón é o poema que eu escribí para lernos. É da primeira parte de Fotosensencia. Nunca marcei da trastenda. Ali ninguén era extraño. Ni cando encontrábamos as noces ou buscábamos a estrela echada no colo de mamá. Un fío de luz penetraba pola ventá escasa, paredes úmidas, ollos agrisados da boa que todos desculpaban, os abrazos nus. Arredor da mesa do comedor, aromas de plan de vainilla, matasada ou macela. Ben, rematamos como empezamos, con Baraúnda. E agora con un poema de Luisa, un poema musicado, unha canción. Pois para nós é unha auténtica honra rematar este acto tan bonito con unha peza que fixemos a medias, porque Luisa nos dá as gracias, pero eu lle digo que se non existen estes poemas non se pode poñer música, o sea, somos un equipo. Nos de xeito, José máis eu, de cando en vez escribimos letras, pero levamos moitos anos, 30 anos casi xa recorrendo aos poetas e as poetas, igual que musicamos cancións medievais, pois musicamos as trovadoras do século XXI como Luisa. Entón, pois, imos con este poema que ademais Antía estivo falando bastante dele, que empeza a sereiña, sen un segundo, desculpade. Fuxida do conto de Anse.
literatura, a poesía, a todas as persoas que participastes e agora eu creo que a autora está disposta a asinar os libros que queirades que vos dedique. Vale? Muchísimas gracias.